Esta edificación, que agora ten unha orde de derribo ás súas costas, está situada nunha propiedade privada en plena ruta da Pedra da Auga. Unha sentenza firme do Tribunal Supremo obriga o Concello a retirar todo o construído nese terreo e devolverlo á súa dona. Segundo o Goberno local, a titularidade desa parcela non estaba clara no momento no que se construiu o bar. Dende o Executivo meixino apuntan que unha casualidade do destino quixo que esa construción se erguese nese punto e non noutro deste espazo. Sería absurdo que tendo todo o terreno que temos o fóramos a facer aí, pero bueno, casualidades da vida. Non se nos dixo cando estábamos facendo o proxecto a obra, non veu o propietario a parar a obra, non tai ninguna reclamación. Isto fixo despois ao longo de 4, 5 ou 6 anos, non sei, non? Despois de moito tempo. Entón, claro, topámonos xa con todo feito. O conflito iniciouse no 2013 cando unha veciña aseguraba ser a lexítima dona do terreo. Baseábase nunha escritura pública que o seu pai realizou tras a compra da propiedade no ano 71 e o posterior testamento dos seus proxenitores. Daquela a xustiza deulle a razón ao Concello argumentando que a documentación aportada só determinaba que o pai da demandante era propietario do terreo pero nos anos 70, sen que na posterior herdanza se detallase que esa parcela pasase a unha nova propietaria. Despois dese revés, a denunciante recorreu ante a Audiencia Provincial que en sí lle deu a razón. Tras ese fallo, foi o Concello que decidiu acudir ao Supremo, que agora votou por terra as intencións municipais. Tras este revés, o Goberno local di estar buscando solucións para resolver a situación canto antes. Estamos dispostos a chegar a calquera arreglo coa persoa, se é posible, e senón o que teríamos que facer é retirar o que temos agora e facelo ao lado, o sea, retirar, desmontar e volver a montar moi cerca de onde o temos, non? Porque creemos de que con isto a quen se está dañando non é o alcalde, que neste caso son eu, senón que ao propio Concello, e tamén se está deixando de dar un servicio importantísimo a todas as persoas que pasan pola ruta da Pedra da Auga. O Executivo local apunta que os asesores xurídicos xa están a traballar nesas posibles solucións e todo dio ao alcalde para que os excursionistas que frecuentan esta ruta non queden sen o servizo de cafetería. Nos vamos a intentar dar de inmediato o servicio, ou dunha maneira ou de outro, non sei se ao mellor incluso con algo en principio que poida ser unha caseta portátil para poder poñer e quitar no seu día, en fin, algún destes tipo quioscos tamén que podíamos instalalo ali e dar o servicio. O que queremos é, en principio, dar o servicio ás persoas. A cafetería leva xa meses sen prestar servizo. Dende o Goberno local contan con que o establecemento poida reabrir as súas portas de novo en breve, unha vez resoltos os seus problemas legais.